No programa de hoxe, señoras e señores, os nosos protagonistas van lanzar o seu discurso artístico tirando chapeus, sombreiros, tartarugas ou xogando co mesmo tempo. Que lles parece se nos brincamos tamén con eles? O son que nos tocan? Venga. Na sección do mosaico ímonos de concerto porque asistimos á presentación do festival Bosco Music. The place where we go when the great I owe, 'cause I've been told that salvation lets the wings unfold. Somewhere a line in my bed is running through my head, and I feel that love is dead, a loving angel's instead. O Bosco Music é un festival solidario a prol de Proxecto Mede Galicia que vimos facendo pois eso, desde hai 22 anos con xente moza de toda a cidade de Ourense e tamén doutros lugares de Galicia que participan de xeito altruista promocionando un pouco a música en clave solidaria desde Amencer. Reuniremos aquí unha manchea de grupos, de solistas que vamos a interpretar distintos tipos de música, desde música de autor hasta versións de todo tipo, rock, pop, todo tipo de música e acollida. E un pouco a idea desta iniciativa ven sendo, por unha parte, promocionar a música local dos nosos grupos de aquí da cidade de Ourense, que entendemos que ten un tecido cultural e musical moi rico e moi amplio e que hai que seguir promocionando, e logo darlle cabida a xente moza un pouco para que teña un espacio tamén de sensibilización e de traballo un pouco de maneira conxunta con Proxecto Home, coa labor que ven desenvolvendo loitando contra o tema das adiccións, ¿no? Os grupos que participan a concurso haberá un xurado formado por xente que son antigos participantes, membros da Comisión Música, xente do tecido un pouco artístico-cultural tamén da nosa cidade, e elixirán a tres finalistas destes que participan a concurso que logo o público votará para ver quen é o gañador. O gañador gañará pues eso, a posibilidade de gravar unha pequena maqueta nun estudio da nosa cidade, e bueno, e esa é un pouco a idea da parte de concurso. E logo, fora de concurso, veñen moitos dos que xa participaron outros anos, ou xente pues, coñecida tamén da cidade, que se achega por aquí. A realidade destes anos, que a xente é un pouco nostálxica en clave de repetir. Hai moita xente que ven, participa a concurso, algúns que gañan, outros que non, e logo repiten. E mira, ainda que sexa fora de concurso, eu achégome por aí porque sí que, bueno, me gusta e tal e quero participar. Entonces, se nos está dando un pouco esa circunstancia, non? Que sí que hai moitos grupos que queren seguir participando do Bosco Music, xa non tanto polo concurso propiamente, sino pues eso, polo ambiente que se genera e por estar por aquí e demais, non? Ano tras ano, que xa levamos moitos anos onde vos sodes tan solidarios e colaboradores con nós, pois agradecervos de novo esta iniciativa. E sobre todo, compartir contigo o que acabas de decir, que é importante que os xóvenes podan ser solidarios e entender tamén o que significa o traballo das adiccións, porque é unha realidade que está moi perta de todos, non? E entonces eso, combinar o traballo de adiccións dentro do noso centro co o traballo lúdico, cultural e artístico, non? É moi importante porque son valores que enriquecen e que engrandecen a todas as persoas e os xóvenes sobre todo. En a sección literaria asistimos á nova obra de Arantxa Nogueira chamada Splin en 4 tempos. Pois mira, decidí titularlo así porque este título, Splin, popularizouse sobre todo a partir do século XIX na literatura romántica, cando os poetas decidiron denominar así Splin como a capturar o temperamento dun espazo, dun lugar que podía ser unha cidade ou un lugar onde residiran, non? Fíxose moi popular especialmente a comezos do século XX co Splin de París que escribiu Baudelaire, o famoso poeta francés, e eu quería facer un Splin destas cidades nosas do agua.
agora, non? Do século XXI, que son diferentes as deses poetas románticos. Quería capturar un pouco calé o que penso que é a esencia de dos lugares que habitamos agora, así que por iso. Precisamente, e sigo coa historia un pouco da literatura, porque creo que ao final somos todas devedoras do que veo antes, non? Os spleens sempre se centraban nos exteriores, nos espazos físicos, normalmente na natureza, como sabedes, os poetas románticos sempre asimilaban moito os seus sentimentos cos da natureza que tiñan ao seu redor, pero esta vez non só temos exteriores, senón tamén interiores. Entón, o spleen se divide en exterior día, exterior noite e interior noite, porque me parece que ao final o de que o persoal e político temos que seguir introducindo na nosa arte, na nosa vida, e os interiores tamén forman parte de como concibo eu os lugares que habitamos, así que por iso os catro tempos. Realmente está moi inspirado en Santiago de Compostela, pero realmente podería ser Ourense ou calquera outra cidade. Hai poemas de todo tipo, como che digo, de interiores e de exteriores, pero que falan moito do que sería o que nos vemos na nosa cidade do día a día, que non é agora igual que hai 20 anos, por exemplo, cando eu era pequena. Podemos falar, por exemplo, de hordas de turistas que van a todas partes con voos moi baratos, podemos falar da precariedade dos traballos que temos agora mesmo, que non era así, e agora sí é así, lamentablemente, forma parte das nosas vidas diarias, pero tamén de como imos, a pesar de todo, fornecendo afectos, redes, amores, cariños, dentro dos nosos interiores, non? Así que realmente creo que calquera persoa podría sentirse identificada independentemente de en que cidade viva. Hai tamén moita reivindicación do que é a valía da muller por selo, pola súa loita cotiá. Eu quería facer tamén aquí unha vindicación non só da miña xeración, que como xa expliquei, creo que a pesar das precariedades continuamos vivindo as nosas vidas con moitísima dignidade, senón tamén das mulleres, das nosas loitas, de como temos que afrontar todas estas dificultades no día a día e como nos empoderamos tamén neses nosos exteriores e interiores, non? Así que esas xoias, bueno, xa veredes si ledes o libro, pero forman parte tamén un pouco das nosas valías. Eu diría que a poesía nos sobrevive, a arte que creamos, as redes que facemos e os afectos que temos. Moitas veces estamos demasiado preocupadas por outras cousas que penso que son moi caducas nas nosas vidas, pero ao final estas cousas, o estar hoxe aquí rodeada de xente querida, podendo celebrar, publicar este libro, por exemplo, penso que me sobrevivirá, ou iso espero. Pois nada, como estamos empezando o ano, xa tomamos 12 uvas, pois agora temos 12 pedazos de cadros preciosos do home que nos acompaña hoxe. Estamos con Baldomero Meraíras, como sabes, amigo, é un placer estar contigo. Gracias, igualmente. Bueno, estamos aquí neste salón, Roberto Verino, e tes 12 obras que son 12 sombreiros. Sí, son 12 sombreiros, bueno, mellor dito, son 11 sombreiros e unha boina. Ben, aí queda. Bueno, como titulamos a exposición? A exposición titúlase Chapó, Chapó. Uh-huh. E todo empezou por darlle un xeito de ligazón co propio Roberto Verino, uh-huh, que hai que agradecerlle enormemente que teña este espacio para todos os artistas, é algo formidable. Claro que sí. E entón, en vez de traer uns cuadros normales dunha disciplina, da miña disciplina normal, de un formato determinado, eu quería interrelacionar o mundo da moda, o mundo dos complementos, unha prenda de vestir, uh-huh, utilizala como argumento. E ocurriuseme usar o chapeo, un sombreiro. Moi ben. Bueno, recordamos que esa vermella que nos comentabas, verdad, é dedicada a Verino, non? Sí, esta está dedicada a Roberto Verino, onde están hai unha botella hilvanada, porque é unha palabra que xa hoxe creo que pouca xente entende, que é unha especie de boceto que fan antes de coser, sí, os modistos, sí, e os astres. Sí, no mundo da costura, non? No mundo da costura. Hai uns botóns, un sombreiro cunhas pinceladas blancas que eu chamolle pétalos. Moi ben. E unha das súas propias pegatinas, digo das súas propias marcas, a R e a V, que Coquil normalmente firma a súa obra. Non? Fantástico. Bueno, temos aquí, entonces... Bueno, e a botella que fai... Mención o viño. O do viño, verdad? De Monterrey. Son homenaxes a moita xente. Entre elas falábamos do Tucho, sí, Baldomero. Sí, Tucho, bueno, claro, un home que está quedándose no esquecido por completo nesa terra de nadie, do olvido. E foi un persoeiro de Ourense, cheo de simpatía, de ternura, un home afable,
Eu cheguei a ser moi amigo del. Mentras eu estaba estudiando bacharelato, iba me ali cos apuntes me daba un pasiño de billo cos cacahuetes. Que rico. E desde esas fomos amigos hasta o final do seu triste desenlace. Recordemos, para que non saiba de quen falamos, quen era o Tucho. O Tucho pues, era un home que regentaba o bar Voltaire, que se chama Antonio Peña, Fontela Peña, e durante moitos anos estuvo servindo e atendendo os artistas de Ourense desde a época prácticamente Vicente Risco, Ferro Couselo, a época de Quesada, de José Luis de Dios, Trabazos, Virxilio, Buciños. Despois entrou unha nova ola que era Vidal Souto, no que eu parto este dibuxiño dun mural que el tiña no teito dedicado a él, que é un retrato del convertido nun anxeliño, e ao lado había un tremendo mural de unha representación de Galicia preciosísimo de Vidal Souto. E volvemos á palabra tenrura, con que eu quixen utilizar este retrato de Vidal Souto para facer esta homenaxe, porque isto é de unha ternura abrallante, esta, como pintou un anxeliño para representar a este home. Me parece dun encanto bárbaro. E por outro lado, puxen, bueno, ele era viudo cando eu se o tratei, despois da xeración de Vidal e da xeración de Alexandre, de Carlos Velo, entramos a pandilla dos novos, dos que íbamos por ali na época de estudiantes. Ali fervía a cultura de Ourense, verdade? Sí, por suposto, sí. Ali conocimos e tratamos pois, a Miguel Coello, a Miguel Mosquera, a outro Miguel que está ahora en Nueva York, Miguel Sacco, un gran escultor. Bueno, pois, ali estábamos todos. Estabades todos. Sí, por suposto. Bueno, pois aí lle vai o querido Tucho. Por suposto. Este móvil é unha preciosidade tamén, porque claro, arriba é un sombreiro, lóxicamente. Sí, claro, ele usaba un sombreiro negro, levaba unha corbata negra, porque levaba luto por o fallecimento da súa muller, da súa dona. E aquí eu teño unha joia, que é unha carta que ele me escribiu cando eu estaba na Mili, en África, en Melilla. E teño como un tesouro. E claro, que mellor homenaxe que poñer a súa propia caligrafía neste invento que colgamos así. Claro que sí. Que bonito, que bonita amizade. A que máis temos por aquí? Hai unha obra dedicada a unha película que seguro que todos coñecedes, que é de Alguén voou sobre o nido do cuco. E fai referencia, bueno, a esa película, basada nunha novela de Ken Kesley, en donde se critica dunha maneira atroz a psiquiatría dos anos 40, 50. Madre miña. Aquí tuvemos un troén cerca de Ourense, donde tamén se ten un lado oscuro, que despois foi limpo e corrixido cos grandes psiquiatras que pasaron por aí. Leopoldo... Por iso posas, ai madre, os electrodos ou que é isto? Claro, sí, unha cousa, bueno, pois, facendo lembranza ao propio título do libro, O nido do cuco. Tamén, claro. O cuco, xa para empezar, non ten niño, porque a cuca pon o ovo nun niño do outro. Tío, sí. Xa ese título xa resulta chocante e atractivo. A visera ou a boina, que é isto? A boina é moi italiana. Bueno, eu convertina en italiana porque fixen unha pizza con ela, pero a boina... É unha boina. Bueno, pero convertísela en arte, que é o que se trata. É o chapeo dos nosos paisanos, por suposto. Que guai. Bueno, aquilo que nos comentabas antes, aquel dali, de enfrente... Aquel está dedicado, o de izquierda está dedicado a miña muller, que é un sombreiro que hai un verde e uns amarelos, uns blancos de unha xiada nun lameiro, donde xa non hai gando, donde xa non hai as vacas. E era recordando as épocas que eu fixera unha serie de pinturas negras que titulaba precisamente así, Lameiros en vacas. Casi non as vemos agora, efectivamente. Sí, é algo que resulta tan chocante, inda que, bueno, por suposto, hai no meu pobo, inda quedan tres, pero... Contadas. Contadas, exactamente. É unha tristeza que unha terra chea de leite, donde en Celanova, en Alimia, había vacas por todos os lados, unhas feiras impresionantes, e agora va haber unha vaca, os nenos teñen que ir a unha granxa especializada para nenos, ou unha granxa escola, ou un zoo, unha cousa
que resulta así que eso, eso es para Ana, ¿no? Y ese es para mí y mujer, sí, para que dé los paseos tranquilamente, por lo que bien. Pueda pasar por los lameiros. De paso que toco acordeón. Sí. El careo seguinte. Yo, el siguiente está dedicado a, para una pescantina que está en paro. Que en este caso era una amiga, una coñecida miña, que está no paro. Eu titulei, no, dediquei yo a Maruxa de Cangas, pero bueno, é un nombre ficticio. En este caso é un nombre ficticio, pero non venga conto de falar de quen me estou referindo. Ben. O terceiro é unha especie de ollo, eu titulo o ollo dunha pamela sempre mira po ceo, pero claro, estar posto na cabeza dunha muller, pues, sempre na coronilla, non? Ese negro é vermello? Este negro é vermello, non ten título, pero bueno, vai relacionado que a miña certa antipatía ao mundo taurino. Ben. Que de alguna maneira, eu sendo mozo, pues, quixen indagar e emocionarme a ver que pasaba con eso, que tantos artistas lle dedicaban atención, Goya, Picasso. Onde estaba a arte, non? Onde estaba a arte? Claro, sí, eu non xa vin por ningún sitio, pero fui a Madrid nas ventas e incluso estuvera vendo a un gran torreiro que decía, tal Romero. E bueno, eu ali aburrime impresionantemente, salín dali como dicendo, bueno, isto é unha cousa que eu non entendo. Non é para nós. Será que é un galego? Non entendí. Xa. E hoxe ainda entendo menos. Perfecto. Cando eu estuve nesa plaza, nas ventas en Madrid, era o primer ano que eu iba a Madrid a estudiar, tiña 18 anos. E xa non me fixo gracia. Xa non se fixo chelín. E menos hoxe en día, que bueno, xa se liga un montón, non só os touros, sino ahora aquí empezou a manía de cazar o zorro, matar. Pois aí queda tamén esa túa denuncia, por tanto. Sí. O laranxa de Lí, ou a da esquiña de Lixa? O laranxa, pois, empezaba sendo un xogo de laranxas para dedicarlo a Carlos Casares, pero despois me pareceu que era como moi un abuso de confianza do laranxo, do laranxo, das máis laranxas, repetir un pouco. Entón, bueno, quedouse simplemente en ciprés laranxa. Cosa moi bonita. Pero no fondo da miña intención, ainda que, bueno, ahora estamos aquí solo tú e eu, podo decir, que o plan era dedicarlo a Carlos Casares. Fantástico. Quédanos algo máis que decir, querido? Non, penso que fixemos un recorrido. Un recorrido por todas elas. Ah, bueno, non, nos queda aquel do fondo. Quédanos a maleta. Esa maleta. Claro. Aquí houve un artista santanderino que viviu prácticamente en Asturias toda a súa vida, e esa obra, ele pintaba persoeiros da emigración dos anos 50-60, pintaba-os de espaldas, con maleta, esperando un tren, marchando a coller unha estación, e fixo cantidad de obra con sombreiros. Entón, eu dixe, bueno, a persona que máis sombreiros pintou, que eu coñeza, é Úrculo. Pois aí está. Entón, eu pintei unha maleta chea de sombreiros. Fantástico. Unha maleta que me volví louco de atopar, unha maleta antiga. É preciosa, é preciosa. Encontrei na Zaragoza, me mandaron por correo unha xente. Pois aquí está o noso Baldomero Moreiras con 12 retratos de si mesmo, porque só ten moito de ti, verdade? E nada, pois darche as grazas porque é un placer estar contigo, Baldomero. Gracias a ti, Marina. Gracias.